A Deputación destina preto de medio millón de euros para apoiar ao sector pesqueiro e marisqueiro da provincia. O Boletín Oficial da provincia publica hoxe a concesión provisional de asudas destinadas a apoiar 30 confrarías e agrupacións de mariscadoras na contratación de persoal e na modernización dos procesos de produción e comercialización. Preto de 150.000 euros virán destinados a confrarías do Barbanza e Muros Noia. A Deputación da Coruña destina este ano 461.996,40 euros para apoiar 30 confrarías de pescadores e agrupacións de mariscadoras e mariscadores da provincia na contratación de persoal e na modernización dos seus procesos de produción e comercialización. O ente provincial publica o seno boletín oficial da provincia a concesión provisional destas subvencións que teñen como objetivo apoyar a un sector de grande importancia social e económica na provincia e en toda Galicia, segundo afirmou o presidente da Deputación Valentín González Formoso, que destacou que unha parte destes fondos contribúen tamén a manter e crear emprego no sector pesqueiro e marisqueiro coruñés. Contratación e mantemento de persoal, mellora da produción e comercialización de produtos, servizos de vigilancia, gardapesca e control, adquisición de sementes de moluscos ou impulso da pesca costeira artesanale do marisqueo a flote son algúnas das accións nas que se investirá a través desta liña de subvencións. As asudas oscilan entre 3.703 euros e 18.000. A confraría de pescadores de Carreira e Aguiño recibirá 11.200 euros para adquisición de semente de moluscos. A Confraría de Pescadores de Muros recibirá 17.000 euros para gastos de personal da actividade de consulta e colaboración coa Administración e asesoramento dos membros. A Confraría de Pescadores de Cabo de Cruz vai mellorar a actividade funcional da confraría e da lonxa grazas aos 17.000 euros que vai recibir da deputación. A Confraría de Pescadores San Andrés recibirá 18.000 euros para producción e comercialización de xeo e 18.000 euros tamén para a Confraría de Pescadores San Bartolomé de Noia para o mantemento administrativo da oficina. A Confraría de Pescadores San Pedro de Ribeira recibirá 16.800 euros para a adquisición de semente para autorizacións da Confraría. A Confraría de Pescadores San Telmo de Porto do Son vai recibir 16.128 euros para a vigilancia de bancos marisqueiros e comercialización de produtos pesqueiros de difícil saída comercial na lonxa o Pósito de Pescadores de Rianxo recibirá 17.000 euros para a mellora da comercialización de produtos pesqueiros. E a Confraría de Pescadores de Palmeira vai recibir 16.000 euros para actividades da Confraría.